Cando éramos máis pequenas, sabes que antes criábase os irmáns uns aos outros. Miña nai e as miñas irmáns viñan á praia, que eran unhas maiorciñas, e despois, cando miña irmá empezou a ir á escuela, a máis pequena, pois eu xa viña con elas. Empleámonos, eu son de Combarro, empleámonos nas mexilloneiras, mas ben durante o ano íamos ás mexilloneiras, pero abríase o marisqueo en outubro e viñábamos aos birbirichos. Xa daquela entonces poñíamos sacos na cabeza de 50 kilos e vendíamoslos as conserveras. E bueno, en fin, e despois a mellor á tarde íamos para a batea, con poucos alimentos e descalzas e pasando frío. Era outra vida, que isto en pouco tempo cambiou moitísimo. Os traballos que se están a desenvolver nos distintos grupos de acción costeira están resultando premiados en todos os sitios onde se presentan os diferentes proxectos que estamos levando a cabo, dende as redeiras hasta as mariscadoras que utilizan os coñecementos que elas teñen das súas playas, do seu labor extractivo, do seu labor de case acuicultura, pasaron xa hacia o turismo. Quero decir que elas son as que tradicionalmente vivían máis escondidas por a sociedade, ocupaban ese papel non visible nunca e de repente hoxe en día nos están dando a todas moitísimas leccións. O Grupo Acción Costeira, que son fondos europeos de pesca, a actividade principal é dirigilos a inversións e proxectos vencellados todos ao mar. Fomentamos moito e tratamos de fomentar, e incluso temos algún proxecto, algunha idea en marcha, é formación. Formación e información. Formación á xente directamente do mar, do marisqueiro, en canto ás laboras, a xente dos mercados, pero tamén información para que o consumidor sepa como traballamos, o que é a bajura, o que é a pesca do día, o marisqueo no día. Temos como un termómetro da nosa situación e tamén das nosas carencias como grupos, como cofradías ou como agrupacións, donde debemos tamén apostar por mellorar. Nos últimos 20 anos, as comunidades costeiras da ría de Pontevedra teñen vivido profundos cambios que afectan tanto aos ámbitos familiares como laborais. A evolución do sector está protagonizada por mulleres que traballan no sector primario como mariscadoras, percebeiras ou bateeiras, pero tamén na industria, no comercio ou nos servizos. Varias confrarías están agora representadas por mulleres que xogan un importante papel na organización e desenvolvemento sectorial desde os órganos directivos. Estes cambios conducen á mellora das condicións de traballo e reforzan as agrupacións profesionais. As mulleres tamén están amplamente representadas nas áreas de asesoramento biolóxico, administración e, en menor medida, na xerencia. As mulleres avanzaron nos últimos 20 anos en base ao seu traballo e a implicarse na súa labor, melloraron moita a situación do marisqueo nesta ría e en todas, non? E foi vital o papel que elas desenvolveron aquí. Nós dentro das tareas do marisqueo, pois claro que hai moitísimas. Temos que organizar cando queremos, en todo o mes, cando queremos traballar, en que zona queremos traballar, o tope de captura que queremos sacar, as especies que queremos sacar, as que nos conveñen máis ou menos depende dos precios, que máis, onde temos que limpiar, onde temos que sacar algas, onde temos que rarear, onde temos que sementar para ter unha boa colleita no inverno, todas esas cousas. Hasta que entrei aquí tampouco tiña moi claro como era o sistema de coller as cordas, sí, sabían que estaba, de como se collía e todo isto. Tampouco vais a pensar que antes tiña clarísimo como era isto.
Aquí sempre había, chamámoslle atadores, englobaban un número bastante grande de personas, non? Había unha que se ocupaba de enseñar e de a cada rapaza nova que chegaba, sempre se colocaba ao lado de algunha outra e lle iba enseñando o oficio. Empecei atando unhas redes que chaman os tramallos, que collen fanecas, arráns, porque o final do meu pai os tiña. Aos 9 anos, iba mediodía á escuela e mediodía a atar. A xente pensa que solamente é ganar cartos. Isto é un traballo bastante duro. Temos que madrugar, levantamos as 4 da mañá para ir ás lousas. Tens que ir a buscar a Vigo, aquí, a Bueu, a donde sea, a mercancía. E despois estás por a mañán na plaza, vas a comer a casa e vimos por a tarde outra vez. É bastante duro. ¿Quiere que se los prepare o los llevan así? Estamos tratando de competir cos grandes comercios, cos supermercados, cos grandes supermercados. Porque, claro, a xuventud vai o máis cómodo, onde lle limpian as cousas, onde, entendes? Onde lle sea, estea todo preparado, esas cousas, e nós temos que evolucionar moito. Miña abuela, xa naqueles anos, hai cento e pico de anos, xa estaba co pulpo, daquela era seco, ainda non había frigoríficos, entonces secaba os embarales ali na playa de Bueu, na banda do río, e ao cabo dos anos, pois nós continuamos coa tradición. Empezamos sendo unha empresa moi pequeniña, cos nosos barcos, do meu home meu, e, bueno, a cousa foi a grande, gracias a Dios, pois chegamos agora a ter unha empresa que comercializa internacionalmente o pulpo de Galicia principalmente. O perfil xenérico das traballadoras do mar na ría de Pontevedra é o dunha muller casada de 50 anos con 2 fillos que traballa sobre todo no marisqueo ou na industria transformadora. Conta con estudos primarios e, na maior parte dos casos, ten familiares vinculados ao mar. A maioría non ten problemas para conciliar vida laboral e familiar, pero son conscientes de que teñen que recorrer un longo camiño para salvar as diferencias cos homes. E iso sí, non dubiden en afirmar que na maior parte dos casos poden aportar o mesmo traballo ca eles. Aos 14 vin, cando saín do colexio, como non quixen estudiar, pois o traballo da familia. Miña abuela enseñoume, despois quedou miña nai, e ora eu. A min enseñoume miña nai para entrar nisto, porque prácticamente as mariscadoras somos fillas de mariscadoras. A ver, éramos 4 hermanos, e miña nai tiña que andar a traballar polas casas adiante, e facíanos falta o diñeiro, e logo empezamos todos a traballar. Eu vim pedir aquí traballo, e me deron traballo. Tiña 13 anos, acababa de salir da escuela, e me deron traballo. Igualmente, pois, ibase a vender o peixe polas aldeas na cabeza, levábase o que a cesta na cabeza, e iban por aí, polas portas, vendendo, e ser o que se facía. Reconozco que me gusta estudiar, pasé por la universidad, por la política, por el mundo del fútbol, y bueno, y ahora dirijo una empresa como esta. Eu sempre tuve, non sei, esa suerte, esa desgracia de levar os meus fillos comigo, porque eu vivo mesmo ao lado do muelle. A máis bella non fixo falta nada, decíaxe, ponte aí, dáballe un pedazo de redo, unha agulla, puñese un libro a escribir ou a contar. Pero o fillo que é do medio, aquel iba a jatas a onde fora. Era así a nosa vida, os homes polo mundo adiante, e nós traballando e criando os fillos. Para las mujeres es muy complicado conciliar, pero si el mundo avanzara, igual que avanzamos las mujeres en el mundo del trabajo, los hombres trabajarían igual que nosotras en casa e tendríamos los mismos papeles. A miña experiencia é que, bueno, eu agora teño un fillo solo e o meu fillo traballa tamén. Entonces, claro, somos 3 na casa, e entón o que chega, pois é o que organiza, o que máis pronto chega é o que organiza. E en ese aspecto eu estou un pouquiño máis liberal que moitas miñas compañeiras, non? Que teñen fillos pequenos ou teñen os netos a cargo, ou que sea.
porque agora nos colegios públicos xa hai comedor, xa hai plan madruga mañán, podes levar os meniños xa ás 7:30 da mañán. En eso sí, hai comedor que xo deixan estar hasta as 4 da tarde, por exemplo, se a mare as 2, pois xa poden quedar ali. En eso ahora, eso mellorou, porque antes non. Hoxe en día, ou tes moi bo sueldo, ou tes familia que te axude, porque o que é, ademais, colegios que che den a posibilidade de plan madruga pola mañán e comedor, é que tampouco temos tantos, é que é pouquísimo, e que a lo mellor tes que mover o neno kilómetros, porque na túa zona non existen colegios con esas características. E a donde ibas, mulleres, contábaras cos dedos das mans. Xa non poño os dedos dos pés, así que digo a cantidade que éramos. E resto que eran, todo eran homes. Eu solamente me faltou ao final vestir o traxe de neopreno, de metirme debaixo da agua, porque xa sabía máis que nada. Reunións de aquí, non tiña ni idea, meterme nas reunións e apuntar, levar chuletas para que logo me explicaran os nombres, non sabía o que era un TRR, un TRB, o que era o dos barcos, non tiña nada, e pouco a pouco fume formando, pero do resto, máis que formando, informando. E o único que oía falar era de barcos, barcos e barcos e barcos e barcos, e dixo, Dios, pero aquí solamente hai barcos. O papel de secretario anterior, e os anteriores sempre foron homes aquí na cofradía. Cambiou moito a cousa, porque nun principio, cando chegaban a facer calquer traballo e me veían a mí na oficina, o que facían cando iba a atendelos pois era preguntarme polo secretario ou por un dos meus compañeiros. Non me preguntaban a mí directamente o que querían. Entonces eu era a rapaza. Eu creo que nós igual cos homes, a ver, en tema de ir ao mar e saltar, non somos como os homes. Eles saltan nunha rompiente en sitios máis peligrosos que a nós. Ou, cando é hora de pañar, arriesganse máis que a nós. Algúns van atados, outros non. Sabes? Pero en general, aquí en este puerto tampouco hai moitas mulleres. O marisqueo non hai mulleres. Solo hai mulleres ao percebe, as que somos, traballamos ao percebe, as que somos mariñeiras. Pois as mulleres se dedicaban a facer a parte artesanal do mesillón, a facer as crías de corda, a traballar na selección, na parrilla. Basicamente, os traballos máis duros, de forza, facían máis os homes. Elas facían máis os traballos manuales. Claro, supuestamente, moita xente considera que este é un sector moi machista, e que sempre lle pon trabas ás mulleres. Eu, desde logo, non teño iso como unha máxima. Pero claro, eu non traballei nunca nin como mariscadora, nin como mariñeira, nin como tal, como asistencia técnica. E non sei se o comportamento é distinto con respecto a mí por ser muller ou non. Aquí non hai diferencia entre homes e mulleres, principalmente no traballo manual. Despois, cando se trata de facer accións comerciales, lógicamente, ainda hoxe en día, impera o home. O home, non sei, ou é porque a maioría ainda son homes, fan mellor negocios os homes que as mulleres. Para a gran maioría das traballadoras do mar, os últimos anos supuxeron unha gran mellora na organización e profesionalización. No caso do marisqueo, coa introdución das cotas de captura, a venda conxunta e a instalación dun punto de control por mediación do Grupo de Acción Costeira de Pontevedra. Tamén as pescantinas participan deste proceso de modernización nas instalacións e coa incorporación de servizos como a atención telefónica aos clientes. No caso das redeiras, o asociacionismo serviu para mellorar a estrutura organizativa da profesión. Un dos períodos que nos apoiamos desde o Grupo de Acción Costeira xa desde un principio tan pronto se nos presentou foi, por exemplo, a instalación das casetas non para facer un control, sino para mellorar o control das pescadoras que antes tiña que facer a intemperie, aire libre, con frío, con choiva. Cando empezamos a organizarnos, pois vendíamos debaixo dun tolde, agora xa temos unha casetiña para poñernos. Antes tiñamos un coche moi precario, agora temos un furgón e un coche grande.
estamos indo tamén coas normativas que nos exige a lei, non? Ter todo uns saquiños, poñer todo en palés, limpiar o marisco ben, leválo ben limpiño, todas esas cousas. Anos atrás vendíase no punto de control onde vendemos ahora, pero viñan uns compradores, entonces pagaban como, eles poñían o precio, pagaban como lle daba como quería. Cando se formou a lonja, que está en Campelo, que está formada por 3 cofradías do plan conjunto, aí xa había máis competencia, entonces os compradores empezaron a valorar máis o produto. Xa había máis competencia entre eles, pagaron moito mellor o produto, temos un precio mínimo de retirada, o sea, si non chega a ese precio, nós collemos a mercancía, traémola de volta, tirámola outra vez na playa para coller outro día. O feito de pensar que ti empezas a emitir unha serie de documentos oficiais, como son as facturas, que empezas a librar recibos de cobro. É dicir, aquela sensación de actividade suplementaria propia das mulleres queda un pouco diluída frente á nova sensación de profesional, non? É dicir, vou a Ribeira, fago o meu traballo como sempre, pero é que ademais me meto no sistema mercantil propiamente dito. Retiro o meu albarán, deposito as miñas capturas nun grupo colectivo, co cual eso tamén dá un paso adiante cara á cohesión do colectivo, e despois procédese a venta como é normal. Pois o principal que cambiou son as cotas. Iso é o mellor. Antes o que máis tiña, máis collía, o que máis forza tiña. Agora van a peneira, pesan o que teñen, e se lle sobra, pois quítanlle, non máis que poden levar aquilo xusto, aquela cota xusta. Pero é unha cousa boa, porque máis ou menos ti xa calculas o que vas a traer. Mírase e podese subir 1 kilo máis ou 2, depende. E se baixa, pois baixase a cota, depende co mercado, como vai co mercado, pois tampouco non vamos a destrajar o noso traballo. Desde que estamos agora con este grupo que estamos de varias plazas que estamos asociadas, pois temos máis axudas. Temos axudas que antes non nos axudaban a nada e agora pois axúdanos. Estamos nunha asociación que despois hai unha federación tamén de placeiros, pero bueno, estamos integrados nesa. E solicitamos tamén un curso de contabilidade e de ordenadores e de estar en internet para, non sei, para sacar propagandas tamén en internet, se queremos, darlo un pouco a conocer, pero tamén levar un pouco nos o control e saber movernos un pouco máis no ambiente. É para tratar de que a plaza estea mellor, para publicidade, para que a xente sepa, para que a xente veña á plaza e esas cousas. Pois hai moitos gastos, porque non é só a rede. Gasóis, seguridade social, avarías, que che rompa unha cousa, que che rompa outra, entendes? Non hai aquí ahora mismo, hai máis xente estranxeira traballando, os chavales de aquí non queren ir ao mar. Isto, para ir ao mar, non é que a veces, claro, tampouco se gana polo detalle que a veces o país tampouco non vale o que ten que valer. Pois como en todos os pueblos mariñeiros, pequeniños, casi todas salidas profesionales, así oficios artesanos, redeira, ou a fábricas de conservas, ou a coser roupa na casa, vamos, costureira. E probei as tres. E a que máis me gustou, porque aparte resultaba máis amena, era a de redeira. Eu fixen uns cursillos básicos para ter o carné, e depois o de manipuladora, eso. Pero bueno, eu non fixen moitos, elas fixeron máis, porque a mí cadroume todos os cursillos cos nenos, tuve un ano un, outro, e fui moi, sabes, eso, tiñes que perder tardes. Nós todos os anos temos, como mínimo un curso temos. Este ano fixemos riesgos laborales. Todas fixemos xa no seu día un curso de manipulación e de levar os temas. Nos exigen todos os anos renovar, por se hai cosas novas, se nos mandan un curso, é obligatorio asistir. Esos 12 anos eu tuve que deixar a escuela e poñerme a traballar. E xa non parei. Hasta o día de hoxe ainda non paramos de traballar. Tenemos todo tipo de ayudas a nivel de formación que se imparten tanto a mujeres como a hombres. Y las ofertamos a todos los funcionarios de la empresa, pues a nivel de cursos de informática, en oficinas pues cursos de inglés.
Temos todos os papeles que nos pertenecen, de marisco, de herederas, de todo. Eu teño de todo, hasta teño mecánico do litoral. Supervivencia, que foi a primeira muller que se tirou aquí ao mar no mes de diciembre. Nós aquí procuramos que levar o sueldo digno a casa, non? A nosa meta é ter as ameixas na playa para que, tendo ameixas, temos sueldo. Bueno, aquí hai moita xente que vive disto, porque hai moitos mariscadores que teñen os señores en paro, os seus maridos en paro, porque xa son maiores, porque a partir de 50 anos xa os botan das empresas, e todo máis, e moitas están elas aguantando a casa. O marisqueo da flote tampouco non vai moi ben, por exemplo, no meu caso, non, tampouco non teño que traballar moito para apañar a cota, e é unha axuda grande que eu veña aquí tamén a traballar. Non é para tirar foguetes, porque ao final de ano ven sendo casi un salario común de terra. Quitándolle os gastos e todo, non dá moito máis que un salario de terra. No caso de unha batea, como é o meu caso, vamos. Pero bueno, neste sentido, no meu caso, sí. O maior porcentaje do salario da familia é o meu. O home sempre foi o que máis se preocupou por desenvolver as labores extractivas directamente no mar, pero era a muller a que organizaba toda a documentación administrativa e dispois a toda a comercialización. De cara ao futuro, a situación varía dependendo da actividade profesional. A escasa presenza de mulleres en certas profesións, como bateeiras ou percebeiras, contrasta co importante número de pescantinas e mariscadoras. No caso do marisqueo, o relevo xeracional está comprometido pola dificultade para obter novos permisos debido a unha problemática de calidade das augas nunha zona específica. Desde o ano 2001, o número de mariscadoras baixou un 48%. Xunto a redeiras, neste caso polo descenso da actividade pesqueira de baixura, son o colectivo con máis problemas de relevo xeracional. Eu teño agora 65 anos, chégame a cotización, xa non podo. Hai persoas como a min que se jubilan como a min, pero ainda lle deixan pagar un pouco máis porque non lle chegan os anos. Esta novedade é o agora. Para as miñas fillas, ao non haber carnés, tuveron que buscarse a vida en outros traballos. Queremos que incrementar traballos no sector do mar, no sector do marisqueo. E bueno, por un problema que temos de zona C non se pode incrementar. Sí, eu traballo meu, a mí gustame, eu aquí disfruto, a min gustame vir aquí. Hai outra xente que lle parece máis duro, ou moita lle gustaría vir se lle deran permes, non? Eu prefiero que a miña filla estudie, e non que veño a perceber. Eu creo que as mulleres avanzamos moitísimo. Eu se miro tanto como mariñeiras, como xente que traballa no Mesilón, que é unha empresa importante aquí en Galicia, xente que está levando tamén empresas, en dirección de empresas, en todos os ámbitos a muller está ahora un pouco mellor valorada, tamén mellor pagada, claro, pero ainda non chegamos ao nivel cos homes, ainda temos que traballar un pouco máis. Ainda teño 60 anos, fago para o mes que ven, nací nos 50, para o mes que ven fago 61, ainda me quedan 4 anos, se pode. É un traballo que lle gusta moi bonito, a mí gustame moito, para que che vou dicir. O é que xa desde pequeniña tal, pero ainda che gusta, canto máis faz, máis queres. E sempre estás aprendendo, sempre estás aprendendo. Salidas, pois, oye, aí, unha vez que ti, os traballos artesanos, o primeiro que tes que ter é unha destreza manejando mans, non? Manejando as mans. Eso podes enfocalo, pois, a traballos de artesanía, pero, bueno, precisamente primeiro terías que saber facer algún tipo desto e logo enfocalo hacia outro traballo de artesanía. Mi madre es mariscadora, mi abuela era mariscadora, mi bisabuela era mariscadora, mis tías, mis padres, mariscador y marinero, mis hermanos, mi marido, todos venimos de generación de
del sector del marisqueo e del mar. Todos os outros demais eslabóns da cadena sí que foron sufrindo un curso de formación moito máis lento, máis progresivo, quizás como foi avanzando tamén o papel da muller nos outros campos da actividade económica que todos podemos entender. Pero no caso das mariscadoras foron elas mesmas as que pasaron de sentir certa vergoña de decir casi que eran mariscadoras a decir con moitísimo orgullo son mariscadora. Yo, por ejemplo, me siento más libre, no tengo que rendirle cuentas a nadie, o sea, es mi trabajo. Sé que si yo trabajo y lo hago lo mejor va a ser para mí y más para el sector nuestro. Yo no lo cambio. Es mi trabajo, me encanta. Non hai moita máis xente nova traballando, de mulleres, traballando no mundo das bateas. Non sei, a verdade tampouco é tan... A mí me gusta.